toda esta neolinguaxe que se dá respecto das relacións, non? En canto escoito unha persoa así nova dicir a miña moza ou o meu mozo, digo, oh, Deus, que maravilla, non? Ou seja, porque aí hai unha linguaxe que nos di que a persoa está centrada nunha relación con outra persoa, é a miña moza, é o meu mozo. Hoxe hai moito eufemismo, sí? Para falar de todo isto. Empezouse con que o meu compañeiro, a miña compañeira. A ver, así tamén lle chamábase no instituto do pupitre que che poñían ali. A idea de que o que non se nomea non existe. E eu creo que é así. Non existe. Ti estiveches nunha relación, dame igual, 1 mes, 6 meses, 1 ano. Mas ti isto non o definiches. Logo non foi nada, non existiu. Como falas ti para o pasado para dicir o que eu tiven con tal persoa? Non un tipo que, non sei, non? O amigo meu non era, o meu mozo non era. E sí, ocupaba un lugar extraño na miña vida, porque que éramos. Non existiu, punto, xa está. E aquí, ás veces, puido ser unha relación que para ti foi importante, pero hai un punto que ti, dentro do teu loito, tens que dicir, pois non foi nada. E cantarte esta verdade. E cando te cantes esta verdade, se cadra non te volves meter noutra desas. Dígo-volo eu por experiencia. Dis, porque eu para non ter nada, mira que ben tú, sin nada. Hai unha neolinguaxe. Por exemplo, este rollo backhunter. Backhunter. Situationship. Ou como se pronuncia, que eu non sei falar así, e xa me é mellor, porque así xa non digo. Backhunter é ter persoas na reserva. E unha vez máis, é unha amiga, un amigo? Non. É un mozo, unha moza? Non. É unha persoa na que tes un interés xenuíno? Non. É unha persoa que ti tes na reserva. E isto é puro narcisismo cultural. As persoas, non, eu estou soa, eu non estou preparada para unha relación, que ás veces ve xente xa 30, 40 anos, di, pois xa non vai estar nunca. Vaite preparando, sí? E teñen como unha relación principal sempre, e logo todo isto, onde se aquí me falla, eu escapo. Mas todo isto require sostén, de algunha maneira mantelo aí. Co cal, hai unha deslealdade á persoa principal. Hai deshonestidade con estas outras persoas. Eres deshonesta aí, porque aínda que ti si lle dis que hai aquí algo, mais sigo un pouco no tonteo, sigo enviando sinais, porque estou che dicindo que isto agora é o principal, mais eu non o teño claro. Aquí xa, ti xa lle estás dicindo á túa cabeza, é unha forma de evasión. Sociedade evasiva, estás lle dicindo á túa cabeza que igual levas un ano aquí, pero ainda non sabes, ainda non tes claro, daquela ti sostés isto, porque se isto falla, queres ter a hundir. Non hai capacidade de estar soas. Unha sociedade de persoas soas que non valen para estar soas. Opino eu que é unha forma de evasión, que hai deshonestidade e deslealdade. Aquí habería máis deslealdade, en todo isto hai deshonestidade. Aquí hai, unha vez máis, narcisismo cultural, hai unha triangulación, porque, de algunha forma, eu estou mandando a mensaxe de que hai competidoras. Estas relacións, hai sempre unha falta, hai unha carencia. Son relacións que se crean para cubrir carencias, porque se vive, hoxe en día, moita xente vive na auténtica indixencia emocional. Estou para cubrir carencias, creando vínculos que están cheos de carencias, como a vínculo. Iso é indixencia emocional. Estou, en serio, como que anda a pedir unha esmola afectiva.
dame un pouquiño de atención, dame unha apertiña. Ven comigo a fin de semana, porque como non teño ninguén con quen ir, xa me vales ti. É que é unha pobreza.